Ola a todos, hoxe estamos no Concello de Ordes. Viñemos ata aquí para coñecer a un dos músicos máis populares desta comarca. Din os entendidos, os estudiosos da música tradicional galega, que se trata do gaiteiro vello, probablemente o mellor gaiteiro vello que teñamos en activo en Galicia. Din que os seus picados e os seus trilos son tan peculiares que resultan completamente inimitables para os gaiteiros novos. Este home leva tocando a gaita 70 anos, así que imaginade a cantidade de historias e vivencias que terá. Hoxe ímolo escoitar tocar e imos falar con el. Así pois a proposta desta noite da Lalá é facer un percorrido pola vida dun gaiteiro con mayúsculas. Chámase Manuel Viqueira, é unha xoia, prometo. Aquí veño pescada, bravo, gastro bravo. Aquí todo o día estamos aí sentados aí á sombra, mas comemos aquí, temos a comida, pescamos aquí. E chamase a maquilla de Estevo, a aceña de Estevo. Temos tocado a gaita aquí, é logo. Este home de falar rápido, Manuel? Coñecido en toda a comarca de Ordes como o Viqueira ou o gaiteiro de Vilaverde. Con 7 anos fixo a súa primeira gaitiña de Alcacén, despois unha de Canaveira que gastou de tanto tocar. Con ela aprendeu e fixo tan rápido que con 11 anos xo foron a buscar para tocar nun grupo de verdade. Aquel neno Manuel percorría as festas e romerías cos ollos ben abertos e os seus dezos áxiles facían trinar o punteiro. Por iso, cando Estevo, o muiñeiro e a súa muller o ven chegar, o tempo corre cara atrás e volven os recordos alegres dos anos mozos. Di Manuel que xa non hai cousiñas como as dantes, como a fariña de Estevo, que ven buscar nesta época para facer as filloas do entroido. E el xa leva vivido uns poucos entroidos San Xoáns, Nadais, Magostos e todo tipo de troulas, porque durante anos o Viqueira percorreunas todas ca súa gaita. Daquela era a estrela das festas, pero non imaginaba que un día chegaría a gravar un disco. E velaquí o tendes, aos 77 anos, en plena forma. Que vos parece, toca ou non toca o Viqueira? Por algo é tan popular, con esa planta de gaiteiro orgulloso fai bailar a gaita, move o fol, baixe e sobe o punteiro e adorna a melodía con eses trillos, como di el, que fan inconfundible o seu xeito de tocar. Por iso non é estrano que os músicos novos estean encantados de tocar con el e que o admiren tanto. Por que é tan valioso, Manuel? Por que é tan bon? Pois por varias razóns. Primeiro porque conserva moi ben as características da súa zona. Toca en pechado, que xa é unha cousa extraña hoxe, que un gaiteiro conserva, prácticamente ninguén xa o conserva. El é o único que eu coñezo que o conserva ben. Despois ten un xeito de ornamentar que é propio tamén da zona, pero que el ademais pois lle dá máis valor, porque o fai moi ben e moi ben feito. E despois tamén, a terceira razón é porque conserva moi ben o repertorio propio da zona. O Viqueira efectivamente coñece como a ninguén o repertorio das terras de Ordes. Estes son os seus dominios. E aquí están dous dos lugares da súa vida. Vilaverde, onde naceu, e detrás Gosende, onde casou. Pero os mundos cambiaron, e o Vilaverde de agora pouco se parece ao que Manuel percorría de mozo. Así é todo, cada vez que volve é unha alegría, e a cada paso atopa un amigo ou un recordo. Aquí había un patrón aí, un patrón que se chamaba José de Xaniño, que se non morreu ya agora 150 anos casi. Tiña unha gaita, estaba aquí na día de arriba, claro, e nós estábamos na día de abaixo, e viñamos máis outro rapaz, viñamos porque era corredoira, non era pista, e viñamos, ele estaba na cepa do ordo,
O nos era ali a cancela e víamos, pousaba a gaita, colla pedras, ven a pedras con nos, tal, a día de baixo. Non quería que aprenderamos, en vez de enseñar a unha persona, non quería que aprender, e non tocaba nadiña, tocaba mal, porque se chegaba a tocar ben, mandaba gallo. Tío, tocábamos a gaita toda a noite e ven na casarela, os patros todos botando leña na casarela, toda a xente de edad. Non marchaba ninguén de aí, hasta que era día. Eu tiña que tocar a gaita, porque era solo, eu tocaba solo, cobrase non cobraba, Home, tamén era daqui. Tamén era da aldea, había que ser da aldea. E axudábamos aquí, tocaba aí, me fate diola. E divertías, no. Facían un ramo, poñenlle cereixa ao ramo, poñenlle caramelos, as cousiñas danzas, amigo, pero agora... Ai, me parto en rabia, ai, me cago, ai. Aquí nunha rodilla... Non te acordabas del, Jesús? Non te acordabas del? Hai máis casas que xente. Cantos veciños sodes ahora en Villaverde? Moitos non somos... Algos máis cos que estamos aquí somos. Sí, por pouco, non? Pouco máis. Bueno, Juan, estás a recordar máis, non, Manolo? Este é de miña avoa, a miña avoa. Mirando as fotos de Estrella, a nai de Manuel, e da casa onde viviu a familia dos Viqueira, os recordos reverdecen. Cada veciño repasa as súas lembranzas e acaban por atopar imaxes moito mellores que as que quedaron no papel. Porque as fotos gástanse cos anos, pero as vivencias permanecen. De feito, os máis maiores recordan con detalle aqueles anos nos que na aldea había tanta necesidade como alegría. Son vellas, Algún tempo había 40 personas aquí. Mozos e mozas, vellos, había máis. Claro, si, uns morreron, os outros marcharon. Claro, vistes. E nós marchamos, que marchei, daqui marchei cedo. Daqui marchei o ano 50. E a Elvira. A ver se me saca a sajo, dreita. Dreita. Ao meu lado, a ver se me estirado ao teu lado. Veloz. Temos velado moitas veces aquí. Nesa ira de... Aí, que as pendentadas aí, me cago un diablo. Éramos unha familia. Hombre, me fate diablo. Os irmãos comían aquí e nós íbamos dormir ali e éramos todos unha familia. Había moitas cosas, Por eso. moitas casas, pero éramos non somos casas. A casa bella de Manuel era como esta. Nela xuntábanse 7 ou 8 mozos cada noite para contar contos, xogar as cartas e falar de mozas. Non había luz nin calefacción, pero sí ganas de divertirse. Por iso, aqueles mozos non esquecerán nunca as xuntanzas na casa de Estrella, con Manuel e cos seus 3 irmáns, e ca aboa, a señora Francisca, a quen todos coñecían como a Morena. Aquela muller aprendíalles moitos cantares e melodías que Manuel repetía ca súa gaita. Tantos anos despois, segueas tocando. Agora tens que contar que aquí nas Penedas formábamos moitas ruedas as tardes da noite, que a gaita, aquí vinham para aquí, os sábados. Eu te dicía, ti tocabas aquí a gaita, Aquí nesta Peneda, aquí. eu cantaba cheio ao lado. Cantábamos aquí, Juan non cantaba, Juan bailaba. Te bailaba. Eu bailaba, cantar tamén cantei eu. Está moi afeito, Está moi afeito, está con o Este colleu na de... nada coño. Xa colleu de Alcacer nas leiras. Ai, ponte na Manolo. Mas fixemos as primeiras de Canaveira. Non te acordas, íbamos carvacas, e ele poñese aí, eu poñíamos aquí Canaveira. E ele como eu como outro, Non aprendemos. É de Alcacer, é da Virgen. E cando a gaita de Manuel soa de novo nas Penedas, a carón daquela casa de Estrella e da Morena, os veciños de Vilaverde reviven cada detalle. Ca gaita de Manuel volve a alegría, aquelas ganas de bailar e de trolear que xa case tiñan esquecidas. Anos despois as forzas non son as mesmas, pero a música do Viqueira fai milagres. Non hai mellor mediciña ca esta. E para Manuel, o gaiteiro, este momento é o mellor agasallo. Tocar cos seus fillos no mesmo lugar no que tocaba de mozo ten un significado moi emotivo para el. Cando Manuel volve ás Penedas, tamén volve á infancia. Iba a Carvacas, unha corda das vacas metía por aquí, neste brazo.
E outra, eran 4 vacas, a outra metía por aquí, despois eu metía o punto na boca, unha vaca daba por dar co fociño para atrás as moscas, e vai. Pero eso era para lastimarte. Lastimaba, mas chegaba a casa sangrando do labio. Cortaba o pollo do labio, pero eu seguía o mismo, Mira que se chegan a tirar cada unha para un lado. Sí, tamén. Pero arde, ver, o peor despois chegou despois. Que pasou? Fomos a esa finca, e iba Carvacas para ali. E así, separado de min como a 50 metros, andaba unha señora de outra aldea, Carvacas, unha señora de edad. Punto da tarde para Carvacas, cerca de leto, punto da tarde así. Co punteiro, a patrona Tulina redonda. Tulina, porque dali uns días viu a despois da miña nai, viu, e dixo, Estrella, vouche pedir un favor, muller, e logo, cando manda o rapaz para aí Carvacas, o rapaz, era eu, que non trae o chou ese, que me tuleu unha cabeza redonda. Ti escoitaches tocar os gaiteiros de Souteiro? Sí. Das 3 pezas que eran de Teño 3 gaita? pezas deles, pero despois xa, antes, moitos. Despois, eso foi despois. E onde os biches, ti? En órdenes. Viñeron a tocar a órdenes. Claro, estaban os patróns ali na aldea, claro, sabe, sempre comentan, dice, este ano en órdenes vai haber boas festas, así, eu era rapaciño, claro, escoitaba. E dicían, veñen 8 números dunha banda, non sei que, da Gravanxa, que é aquí... Na banda? Eso. A máis veñen os gaiteiros do Souteiro do Monte. Tiño cara. Ño, a ti le veo xe pestaña. Levantábame cediño pola mañán e iba para órdenes, daquelas salían os cabezudos. Non sabes que salían os cabezudos? E acompañando os cabezudos, eles pola cartera mal os cabezudos, eu pola acera, de río para baixo, escoitando neles. E carabelle, pesquei 3 pezas e andas teño. E como os pescaches? Meteros aquí na cabeza nunca máis me esquenceron as pezas. Tocou moitas por máis, pero esa non me esquenceron máis. Non toca nada tampouco. Ca gravadora? A gravadora de riba. Moitísimo. Chavas a salir a tocar tamén non tocara máis que a cerrar a noite. Ao cerrar a noite, empezabas ás 4 da tarde, ao cerrar a noite, logo viñan os guardias e parabas o baile. Non había unha luz, non había unha pista. Pasabas as días e todo cordeiras. Chavas a casa da noite, bueno, se ves en zocos, pero todo un ambiente. Ibas de zocos? Home, claro, mas tinha unha falta. E se hada, venga, ruñadinho. Se eso sí que é criminal. Pero a gran revolución, ou unha das revolucións, foi a bicicleta. A bicicleta, bueno, fomos tocar a Benvibre unha vez, había ali en órdenes un señor que abriu ali un tallariño e puñar de alquiler. A cartera estaban todas sin asfalto, detrás a órdenes estaba sin asfalto, é todo croio. E levamos as bicicletas unha vez aí a Benvibre e arreglamos 12 parches no camiño. 12? 12 parches, éramos 4 homes, 12 parches. E vamos andando moi ben, e va a miña zas, pinchou unha bicicleta. Venga a parar, con a luz de pila, pensábamos que outra vez, pinchábase do bombo, esta noite. O malo das bicicletas era que non se podían manexar e ao mesmo tempo tocar a gaita. Isto era un problema para Manuel, que estaba acostumbrado a tocar sen parar cando volvía a casa pola noite. Por qué? Porque un día a súa avoa dixéralle que o lobo ten medo da gaita e Manuel, que era bastante medoso, tocaba polas corredoiras por se acaso. Menos mal que para ir ver a moza a Gosende non tiña que andar moito, apenas 100 metros. Iso sí, cando ia mocear tiña que cruzar 3 ríos como este. De todos xeitos, Manuel era novo, fervíalle o sangue, e daquela non había impedimentos para el. Estaba toliño por Carme desde que eran case nenos. A súa foi unha historia de amor das de verdade. E quen a coñece moi ben é a amiga e cómplice de Carme, a señora Aurora. Ela viviu de cerca os traballos polos que pasaron Carme e Manuel. Acordo meu, onde naceu Carmen, que éramos mozas e estábamos falando por mozos, estábamos na cociña con paraguas coberto, chovía na casa
como afora, é com o paraguas coberto, tapando-no de hormigo. Agora eu tinha cansa. Cada vez que me acordo, digo, isso sí que é duro, é. Hai que dicir que Manolo viña a Carvacas para aí un sitio que se chama Chousa Nova. E viña a tocar ao punteiro, e así que aprendeu, pois comprou a gaita e veu para aquí. E foi a súa vida aquí, a salir a romarías de ramo, e de todo iso, é. Desde a muller con un carro dunha vaca sola, e o niño loaba no carro, e iba a buscar millo. Tiña máis unha tirria, porque eu chegaba a tocar a gaita por aí as 2 da mañá, as 3, e viña tocando por aquí, estaban na cama dormindo, e eu chegaba tocando a gaita atrás aquí. Ai, que Até que entraba para a casa. Eu já te sentia pelo castro abaixo. Tocando a gaita. Tocando, veña. Aí eu dicía, meu home, ai de hormigo, ven aí Manolo, mira que hora está sendo día. Non hai quen diga, Manolo, por Dios, que aprendeches a conta de... Veña a tocar, a conta do punteiro, e Se Dios quere a Virgen. Válgame Dios. O que sei, agradecelo ao meu coro. Ninguén me platicou nada, Manuel lembra aqueles anos cun pouso de felicidade, pero non esquece que foron tempos duros. Porque aos 11 anos comezou a tocar a gaita, sí, pero tamén a traballar na construcción. Podía chegar ás 4 da mañá de tocar dunha festa, pero ás 8 tiña que estar xa facendo masa na obra. Aos 21 anos casou con Carme, e cando marcharon de Gosende xa tiñan 3 fillos. A xente de antes pasaba mellor que agora, non ia pasar. Ademais, tocaba nunha carballeira. Tocaba de noite sin luz, nin nada. Ainda non vían os gaiteiros. Fomos a chaval nunha parroquia, esa era rastante. E non sabes como fixeron? Como fixeron? Cala a boca. Poñéramos un carro de urbois, sabes que é o carro de urbois? O das vacas? Sí. Na carballeira de noite. Para que subíamos para ela, claro. Para que sentíamos... Fixéramos un palco. Pero co carro. Pero que levábamos un pouco tocando, sabes que fixeron? Apináramos o carro. Ergueron así, e apinouse o carro, e nós caímos para atrás, polo carro para baixo, e o bombo marchou pola carballeira abaixo, e batía contra os carballos, para matarnos, Cabros.
Pois eu mesmo non nos fixeron atrapalhar dese. Cabros, dile que a esas horas... Viñamos outra vez de Tordoia, do Ayuntamiento de Tordoia. Empezou a tocar a banda arriba, e había algunha xente. Pero nós estábamos na baixa, e na baixa estaba a iglesia, chamado Corceiro. Subimos para o Corceiro, os 4 empezamos a tocar a gaita no Corceiro altos ali. Marxou a xente toda de arriba. Roubaste do público? Todo o público. Eles estaban enfadados, os mozos estaban, os da baixa... Da baixa arriba, pois da baixa. Enfadados. Pois fixeste la boa. E fixemos la boa. Viñan 3 ou 4. Un volveu unha gabardina blanca no brazo, viñan vindo con o cruceiro, cando estábamos tocando, e outro teía un cuchillo de se matar os cerdos. Un cuchillo? Así mismo, E pasou-me a minxar por trás, cortou-me o freca da gaita. Mira que te mandou da espada, Cortou-me o freca da gaita. Despois... Quen te veña a correr? Saltamos do cruceiro, ainda non cobramos hoxe, Cago en... Largamos... Mira, despois, fun tocar ali máis veces que a puñeta, despois. Noutras épocas, claro. Estaba no cruceiro así, e de vez en cando, miraba desapesando o cuchillo, me cago. Cando Manuel e Carme marcharon de Gosende, foron a vivir a esta casa da Fonteseca cos seus fillos. Era un fogar modesto, pero que Manuel construiu cas súas propias mans. Os domingos, claro, porque o resto dos días tiña que traballar para o patrón. Carme andaba 2 kilómetros para levarlle a comida. 2 kilómetros que se facían duros, con un neno de meses no colo. Pero tanto esforzo pagaba a pena. Era a súa casa na que viviron durante 8 anos e na que naceu o seu fillo máis novo. Que tempos aqueles nos que di Manuel que o que gañaba non lle chegaba para mercar un saco de patacas. O pouco que tiñan metíano na casa e para sair adiante, Manuel botaba man da gaita e percorría as festas da Redonda para sacar uns pesos. Por iso os seus fillos, Manuel, Paco, Elvira e Fernando, sempre os recordan traballando incansable, forte. Quizás sea o mellor compañeiro que teño, porque vamos xuntos a cazar, vamos xuntos a pescar, e, bueno, penso que moitas cualidades, moitísimas. Para mí, casi todas. Bueno, el traballador era 100%, el non tiña fondo, iso era... Ademais, bueno, como papá, pois, como a nos dounos unha educación que eu creo que tamén nos lle correspondemos, que nunca lle demos disgustos, e iso é importante, enseñounos a que había que respetar a xente para que te respetaran e que había que traballar, que había que arrimar o ombro. Toda esta calle está arriba, feita por min. Esta foi unha barriada inteira. Me dou traballo. Botei aquí unha temporada boa. Aquí ganei cartas para comprar un crisle. Esas son crisles que eran automáticos. Efectivamente, Manuel construíu rúas enteiras, pero daquela xa non traballaba para un xefe, porque despois daqueles comezos en descansar un domingo, sen seguro, amasando a man ata 100 sacos de cemento nun día, despois de pasar de peón a encofrador e de coñecer o oficio a forza de baixar o lombo, por fin, un día, montou a súa propia empresa. Manuel convertiuse en constructor, a vida íalle ben. Foi daquela cando a familia se trasladou a vivir a Ordes, a un cuarto piso sen ascensor. 65 pasos contados por Manuel os centos de veces que os subiu e os baixou, sobre todo agora, xubilado, para facerlle os recados a Carmen. Menos mal que está como un buxo. Está solteiro ainda, debe ser pa mozo. Bueno, da igual, hasta luego. Pero cando se convertiu en empresario, Manuel tivo que deixar a música que tantas alegrías lle dera. Xa non lle compensaba ir polas festas porque gañaba máis atendendo as obras. A gaita quedou pousada en algún recuncho e o Viqueira non volveu a ter un punteiro entre os dedos ata 20 anos despois. Agora, a vida deu outra volta e xa o vedes, gaiteiro de novo, cun disco na rúa e unha casa nova a que se acaba de mudar e a que aínda non se fixo. A ver, Xavier. Non puedo decir Xavier. A ver, cá será, me cago en Diola. Espera, que abriu a jura, que estaba cerrado. Cago en Diola, me dice. Espera, se non lle deron un peaño na casa, pero...
reiteiros estes que hai agora todos, non sabes como fan os reiteiros de agora. Teñen un punteiro así, ves, sabes, velos, parece unha paleadora, ves? Unha paleadora. É o vello, ponos así, ves? O vello? Eu así, ves? É toco o mínimo, é? E eles, se non fan así, eu chamañedo, pechao os dedos, trillo e fago todo e non... Cal foi o tempo ou o día que te recordes que tocaches máis horas? Seguida, sin parar, sin parado por fora. Foi hora e cuarto. Eu toquei un pedazo, pero da caixa, ao que tocamos un pedazo moi grande, quero os palillos. Quero os palillos, cansouse, eu non se collera, quero un palillo, pero eu, había unha cruna gorda na chaminea, así, na casa dando, sabes? Unha cruna deste ancha así, pero nem malía, caeta así. A cruna, e venga jaita, outro quero os palillos, pero jaita. Toquei a hora e cuarto, os tipos para me ver a jotea a muñeira, porque era o trata a jotea a muñeira. E poñeron a ver a lo agarrado, dixo, aquí paramos. Aquí paramos, que o trato era a muñeira e a jotea, que non era o agarrado, por aí a cuarto, Pero tiña eu 30 e pico de anos, eu botaba toda a noite. Has feito un mozo, Manuel? Moito. Se me quitaran antes que era 50 anos de arriba. Cantos? 50. Pides pouco. Pido pouco. Linda pescadora. Xubilado tan forte como sempre e feliz, Manuel volve a armar festa ali por onde pasa, neste caso na festa de Tordoia. Será a canción deses antigos, Marina, Marina, contigo me quiero casar. Linda pescadora, nunca me abandones nuestras ilusiones. Ay, no. Ay, caí. Muy bien. Vamos adelante. Ponte por aquí. Ponte por aquí. No por ahí. Venga. Vaya, me cago. Vamos a roncar. Espera. Ay, me cago en Dios, ¿no ves? Bueno, vamos a estar allá. Ya son volumen. Irnos para dentro. Aquí vai moito frío. Espella, ir para dentro. A primeira vez que o Viqueira veu tocar a esta festa tiña 13 anos. Por iso todos o coñecen e o aprecian como se fose un veciño máis. Para eles, cando chega Manuel, chega a troula, a música. O vello gaiteiro consegue contaxiarlles esas chispiñas de alegría que leva sempre nos ollos e ese sorriso que lle sae cando toca. Cada vez que Manuel colla a gaita, quítase de enriba eses 50 anos que pedía e algúns máis. Por iso, o día no que os seus fillos lle volveron a mercar unha gaita, fixeronlle o mellor agasallo da súa vida. O Viqueira é feliz tocando. Non importan os anos, nin a chuvia. Non hai frío, nin presa. Manuel fai os pasarrúas ca mesma fachenda que cando era novo. Porque non me digades que esta non é a viva imaxe dun gaiteiro con orgullo. Co orgullo de quen leva 70 anos tocando. Ca forza daquel mozo que tiña que camiñar ata 40 kilómetros para ir tocar a unha festa. Ca ilusión daquel neno de 11 anos que tocaba por primeira vez cuns gaiteiros de verdade e co ánimo que lle dan os seus fillos e os netos cada vez que o ven tocar. Eles animárono e gracias a eles volvemos a disfrutar de novo da arte do gaiteiro de Vilaverde, Manuel Viqueira.
Ola a todos, hoxe estamos no Concello de Ordes. Viñemos ata aquí para coñecer a un dos músicos máis populares desta comarca. Din os entendidos, os estudiosos da música tradicional galega, que se trata do gaiteiro vello, probablemente o mellor gaiteiro vello que teñamos en activo en Galicia. Din que os seus picados e os seus trilos son tan peculiares que resultan completamente inimitables para os gaiteiros novos. Este home leva tocando a gaita 70 anos, así que imaginade a cantidade de historias e vivencias que terá. Hoxe ímolo escoitar tocar e imos falar con el. Así pois a proposta desta noite da Lalá é facer un percorrido pola vida dun gaiteiro con mayúsculas. Chámase Manuel Viqueira, unha xoia, prometo. As do Entroido. E el xa leva vivido uns poucos entroidos. Entroidos, San Xoáns, Nadais, Magostos e todo tipo de troulas. Porque durante anos o Viqueira percorreunas todas ca súa gaita. Daquela era a estrela das festas, pero non imaginaba que un día chegaría a gravar un disco. E velaquí o tendes, aos 77 anos en plena forma. Que vos parece? Toca ou non toca o Viqueira? Por algo é tan popular, con esa planta de gaiteiro orgulloso fai bailar a gaita, move o fol, baixa e sobe o punteiro e adorna a melodía con eses trillos, como di el, que fan inconfundible o seu xeito de tocar. Por iso non é extraño que os músicos novos estean encantados de tocar con el e que o admiren tanto. Por que é tan valioso, non? Por que tan bon? Pois por varias razóns. Primeiro porque conserva moi ben as características da súa zona. Toca en pechado, que xa é unha cousa extraña hoxe, que un gaiteiro conserva, prácticamente ninguén xa o conserva. Aquí veño pescada, bravo, gastro bravo. Despois aquí todo o día estamos aí sentados aí á sombra, mas comemos aquí, temos a comida, pescamos aquí. E chamase aquí a de Estevo, a aceña de Estevo. Temos tocado a gaita aquí, Este home de falar rápido, Manuel? Coñecido en toda a comarca de Ordes como o Viqueira ou o gaiteiro de Vilaverde. Con 7 anos fixo a súa primeira gaitiña de Alcacén, despois unha de Canaveira que gastou de tanto tocar. Con ela aprendeu e fixo tan rápido que con 11 anos xo foron a buscar para tocar nun grupo de verdade. Aquel neno Manuel percorría as festas e romerías cos ollos ben abertos e os seus dezos áxiles facían trinar o punteiro. Por iso, cando Estevo, o muiñeiro e a súa muller o ven chegar, o tempo corre cara atrás e volven os recordos alegres dos anos mozos. Di Manuel que xa non hai cousiñas como as dantes, como a fariña de Estevo, que ven buscar nesta época para facer as filloas. El é o único que eu coñezo que o conserva ben. Despois ten un xeito de ornamentar que é propio tamén da zona, pero que el ademais pois lle dá máis valor, porque o fai moi ben e moi ben feito. E despois tamén, a terceira razón é porque conserva moi ben o repertorio propio da zona. O Viqueira efectivamente coñece como a ninguén o repertorio das terras de Ordes. Estes son os seus dominios. E aquí están dous dos lugares da súa vida. Vilaverde, onde naceu, e detrás Gosende, onde casou. Pero os mundos cambiaron, e o Vilaverde de agora pouco se parece ao que Manuel percorría de mozo. Así é todo, cada vez que volve é unha alegría, e a cada paso atopa un amigo ou un recordo. Aquí había un patrón aí. Un patrón que se chamaba José de Xaniño, que se non morrece ya agora 150 anos casi. Tiña unha gaita. Estaba aquí na tía de arriba, claro.